Os sucesos seguen en Boiro. Un accidente derivou na morte dun mozo de 24 anos tras saírse da estrada o seu vehículo e dar contra un árbore. Os servizos de emerxencia traballaron durante horas para poder liberar a vítima. O domingo pola mañá, pouco despois das 6:30, un Audi A4 que circulaba cara á Poura do Caramiñal perdeu o control á saída dunha curva na Ponte Goiáns, en Boiro. O vehículo atravesou a barreira de seguridade e acabou empontrado contra unha árbore. Recibimos unha chamada a 7:15 da mañá dun accidente de tráfico na rúa principal de Boiro, á altura do número 153, onde nos comentaban que había unha persoa atrapada dentro do vehículo. Desplazouse unha actuación de bombeiros de Boiro de Ribeira a todo lugar e ao chegar ali comprobamos que un vehículo se había seguido fora da estrada, había pasado o guardarraíl, había tamén chocado contra un árbore, tiña un poste eléctrico encima. O único ocupante, un mozo de 24 anos, quedou atrapado no interior do coche. Os bombeiros de Boiro a Ribeira interviron durante máis dunha hora para excarcelalo, pero os servizos sanitarios confirmaron o seu falecemento no propio lugar. Desde as 7:15 hasta as 12 da mañán estivo a cartera cortada tamén durante un tramo importante da mañán e o servizo finalizouse todo ás 12 da mañán. Na resposta ao accidente participaron tamén a Policía Local, a Garda Civil e o 061. Ata o lugar desprazouse o alcalde local para supervisar os labores de rescate e coordinar os servizos de emerxencia. As tarefas consistiron en escarcelar o vehículo para poder retirar o ocupante do mesmo para que fora atendido polos servizos sanitarios que posteriormente certificaron o seu falecemento. Unha tarefa complicada por como quedou o vehículo, a situación na que estaba e tamén a zona na que estaba situado o vehículo. Nada, estivemos traballando Protección Civil de Boiro tamén, ca Garda Civil, co 061, máis que a Policía Local de Boiro e a funeraria que veu a retirar o cadáver e posteriormente despois tivo que vir unha grúa e facer a limpeza de estrada. A vítima estivo vinculada ao deporte local durante a súa adolescencia e cursara estudos para exercer como buzo profesional. Recentemente regresara á súa vila natal tras unha etapa laboral noutro lugar. As autoridades investigan as causas do accidente para esclarecer o sucedido.